Ribeira vive estes días un Nadal sobre xeo. A pista instalada na cidade está a rexistrar unha gran acollida, con máis espazo e moita participación de veciños e visitantes, converténdose nun punto chave de lecer durante as festas. A pista de xeo instalada en Ribeira está a vivir unhas datas moi positivas, cunha elevada afluencia de público e cunha clara consolidación como un dos principais reclamos do Nadal no Barbanza. Este ano, ademais, a instalación medrou, cunha ampliación de 100 metros cadrados respecto á edición anterior, o que permite acoller a máis usuarios e mellorar a experiencia. A chegada de visitantes está a ser constante, con público procedente non só de Ribeira, senón tamén de outras localidades da comarca e da contorna, como Boiro, Rianxo, Porto do Son ou Noia. Un movimento que está a contribuir á dinamización da zona durante o Nadal. Bueno, esa pista está funcionando bastante ben, este ano é máis ampliada, temos 100 metros cuadrados a maiores que o ano pasado, a afluencia é bastante positiva, sobre todo notamos bastante afluencia de xente do Barbanza, das comarcas limítrofes, como pode ser a Puebla, Boiro, Rianxo, Portosón, Noia, e gracias a Dios, pois bueno, vamos a funcionar. A pista de xeo convértese así nun punto de encontro para as familias, mozos e visitantes que buscan unha alternativa de lecer diferente durante as festas. Unha actividade que, como lembran dende a organización, é xa unha tradición nestas datas. Recordemos que estas pistas de xeo son típicas destas fechas de Nadal. Hoxe en día é unha atracción que se está poñendo moi en funcionamento ao Porto da España, é dicir, están crecendo as pistas de xeo, é un atractivo o cual trae moitísima xente, e penso que dinamiza bastante todo o que é a zona do Barbanza e inclusive o maior en Ribeira, que é onde está instalada, claro. Especial protagonismo están a ter os centros educativos e clubs deportivos que están a visitar a pista durante estes días. Escolares e rapaces de distintos equipos teñen a oportunidade de aprender a patinar e gozar dunha actividade diferente fora das aulas. Ahora hoxe temos, por exemplo, como podedes ver aquí, temos o Colegio Galaxia, onte hoxe tuvemos a visita deles, tuvemos outros colegios tamén como o Sagrado Corazón de Jesús, esperamos o grupo, diferentes clubs de fútbol, e bueno, os rapaces divírtense, pasan ben, aprenden un patinaxe, é unha actividade diferente, moi contentos con todo. A pista de xeo de Ribeira permanecerá aberta ata o vindeiro 11 de xaneiro, o último día no que se poderá patinar nesta instalación. Que veña a xente a disfrutar da pista de xeo, que o pase o mellor posible, que pase unhas felices festas e que veña a patinar, aprender a patinar como estes rapaces que podes ver aquí ao fondo, que se están patinando e cada día saben máis, ano tras ano van aprendendo. Unha proposta de lecer que ano tras ano gaña seguidores e que enche de movemento, diversión e espírito a Ribeira e a toda a comarca do Barbanza.